salir de la Alameda hay una penallita en una rama. Hay un salto allí. Yo me cuelo por fuera, por donde está la entrada. Cuando tienen ya las mallas puestas, no puedo poder colar. Tengo que bajar por donde está la ramita.
Acaba de comenzar a Santiago 2026. En pouco máis de media hora o desenlace nesta Praza do Obradoiro. Saída de día para rematar de noite. Eva Piñel está dominando a proba no ámbito femenino. E vemos o eritreo Warner Fikir Cerveza. Ven de gañar en Ordes, tamén gañou a media maratón de Lugo. E xunto a él temos a Yago García Sanz. Warner Fikir Cerveza con Yago García Sanz, que nada máis superar o primeiro kilómetro aceleraron o ritmo, mentres que no ámbito femenino temos a atleta da Guarda, Eva Piñel, na primeira posición. Tamén Eva Piñel, que coincidencia, gañou a media maratón de Lugo esta temporada. Así ya vamos a ter imaxes a través da pantalla xigante que temos instalada nesta Praza do Obradoiro para seguir as evolucións da proba. Primeiro kilómetro e medio percorrido, dous homes ao comando, dous dos favoritos. Tamén está Dani Maneiro nos primeiros lugares, ven de gañar a batalla de Cacheiras, pero o corredor que pertence ao equipo de Narón, Warner Fikir Cerveza, atleta eritreo, é quen está comandando no paso pola zona de Vistalegre. Dous mil participantes nesta espectacular edición da Santiago 2026, desde 2015 apostando por este formato nocturno co impulso do Club Atletismo Fontes do Sar. Sigue en cabeza e xa con vantaxe Eva Piñel, a mellor atleta nestes momentos no ámbito femenino. E agora sí, estamos vendo xa a Warner Fikir e a Yago García Sainz. Está tomando mando o atleta eritreo, un consumado especialista neste tipo de probas, tamén nas probas da media maratón. Un atleta veterano, 38 anos, e con él está Yago García Sainz. Está apretando o atleta do Narón para coller os metros de vantaxe, está soportando Yago García Sainz con dificultades o ritmo imposto polo atleta eritreo. Vemos as bicicletas dos amigos de Monte Bravo que colaboran coa organización. Temos lebres para diferentes tempos que poidan investir os corredores. E esta muller que vemos é Eva Piñel, pertence ao equipo de Liquia de Vigo, é unha atleta do Baixo Miño da Guarda, fisioterapeuta de profesión, a atleta que gañou a media maratón do Lugo esta temporada.
é unha especialista ademais en duatlón, ten conquistado os grandes logros nos campeonatos de España de duatlón, e vemos xa como Warner Fekir Cerveza quere ser o home que sustitúa no podium a David de la Fuente. Hai un aliciente nesta Santiago 10K que é o de poder batir o récord. Hai 2 récords no ámbito masculino. O récord está en poder de Jorge Puig, 32 minutos e 1 segundo. No ámbito femenino, o mellor tempo teno a atleta lucense de Monforte, María Cedrón, con 37 minutos e 4 segundos. Despois do paso por Vistalegre, comeza esa leve baixada cara a Santa Isabel. A carreira pasa por diante do bello hospital, por diante do estadio de fútbol, do complexo deportivo, que está a disposición de todos os atletas cando remate a carreira. E comezará a subir a zona nova de Santiago. Sen oposición no ámbito femenino tamén Eva Piñel, atleta do Deliquia. Vanse cumprir os primeiros 10 minutos de competición. Eva Piñel e Warner Fekir Cerveza, os máis destacados deste pelotón de 2000 atletas. Ademais, Eva Piñel con moi boas pernas vai adiantando a máis corredores e achegándose á parte privilexiada da carreira. Prácticamente 3 kilómetros disputados e xa hai unhas grandes diferencias entre os que optan a vitoria final nesta 10ª edición da Santiago. Lembrados que estades por aquí pola plaza, que contamos cos food trucks de Xeou, o xeado artesán galego, de Café Siboney e de Chicha Lovers. O que recauden estes 3 food trucks, unha parte irá parar a Aspanaes. Aspanaes é o destino solidario da Santiago 2026. Ademais, contamos co patrocinio del Corte Inglés de Feiraco. Contamos cos vehículos Hyundai, os vehículos do atletismo popular, vehículos comprometidos co medio ambiente, coa natureza. Contamos co apoio de Galletas de Nata, de Gadis, de Aceites Abril. Todos patrocinan, todos estarán na premiación despois das 11 da noite. Abandonamos a zona de Santa Isabel. Esta é a diferencia no paso por kilómetro 3. En solitario Eva Piñel, en solitario Warner Fekir Cerveza. Non puido aguantar o atleta santiagués Iago García Sainz. O tremendo impulso e ritmo exhibido por Warner Fekir Cerveza, un atleta que está en forma, que hai 2 anos gañou a Clásica de Negreira, que tamén gañou a media maratón de Entre Rías, este ano a media maratón de Lugo. Vaise subindo cara a Alameda, ritmo extraordinario por parte do home que é cabeza de carreira nestes momentos. E o que estamos seguindo, aínda con algo de luz, un dos alicientes desta proba é o feito de comenzar correndo prácticamente con sol, rematar pola noite e facelo polas distinguidas rúas de Santiago, polas rúas do Casco Vello, polas rúas da Zona Nova. Warner Fekir Cerveza, Eva Piñel correndo por Aspanaes. Desde 1979 Aspanaes apoyando os proxectos de vida das persoas con autismo. Por si non o sabíades, unha de cada 100 persoas padecen autismo. En Aspanaes, na zona de Santiago, hai varios centros especializados. Servicio de atención temperá, servicio de estrategias psicoeducativas, servicio de habilidades para persoas e para a parte social, servicio educativo de 3 a 21 anos e servicio de atención diurno. En total, 246 usuarios en Aspanaes Santiago, pero Aspanaes amplía o seu ámbito
cos centros da Coruña, Ferrol e as Pontes de García Rodríguez. E non só se ocupa das persoas que padecen autismo, tamén das súas familias. A atmósfera creada supera as 3.000 persoas con as Panaes. E estamos vendo o líder da proba pola Alameda, por esa zona sen asfalto, por esa zona de terra, por lugares habituais de adestramento dos atletas de Compostela. Un home o comando. Quédanlle pouco máis de 17-18 minutos para completar a Santiago de Ezca. E marcha en solitario e a diferencia cos seus inmediatos perseguidores comeza a superar xa os 45 segundos. Vemos por aí esas zonas con rede, que as zonas coas que a Santiago tamén mostra o seu compromiso co medio ambiente para que ninguén tire nada ao chan e haxa durante o percorrido zonas para que deixemos as nosas pertenencias. Tamén o seu ritmo, un ritmo espectacular. Eva Piñel, atleta do Baixo Miño, da Guarda, a terra do Mecalia Guardés, que vende conquistar o primeiro título para o balonmán galego, a European Cup. Intratable polo momento o atleta eritreo. Prácticamente no ecuador da proba. De vez en cando botándolle unha hallada as sensacións, o seu cronómetro. O ritmo está sendo de 3 minutos o kilómetro prácticamente. E non se lle ven atisbos de debilidade, tampouco a Eva Piñel. Unha atleta poderosa, unha deportista poderosa, como demostra a súa especialidade no duatlón. Tamén ten participado en probas de triatlón. A atleta que formou parte do Real Club Celta, que foi campeón de España de duatlón e que agora está centrada no atletismo en distancias que superan os 10 kilómetros. De aí que este ano, por exemplo, fora a gran protagonista da media maratón de Lugo. Casualidades ou non, a media maratón de Lugo foi conquistada polas dúas persoas, Eva Piñel e Warner Ficur, que marchan en cabeza na Santiago e que gañaron aquel día na zona monumental da capital lucense. Vai deixando atrás, ademais, Eva Piñel co seu ritmo a moitos dos atletas que participan nesta edición especial da Santiago, a festa do atletismo popular, a festa posta no escenario por Club de Atletismo Fontes do Sar, para deleite de todos os aficionados nesta noite máxica, porque correr de noite ten outra sensación, contribuirse de outra maneira a ver un espectáculo cando se van apagando as luces. E só queda luz artificial, esa luz que vai recibir coas portas abertas a Praza do Obradoiro a todos os deportistas. Tamén circulando xa pola zona da Alameda, polo interior da Alameda, Eva Piñel. E esta cámara vai seguindo por detrás o líder da carreira, a carón desa bicicleta dos amigos de Monte Bravo. Saímos da zona festiva da Ascensión, da zona da Alameda, e vamos a circular pola zona nova de Santiago. Superamos o ecuador da proba. Este é o aspecto co que vamos a recibir. Vamos a necesitar da creación dunha atmósfera increíble para todos os deportistas. Eva Piñel o comando, sen oposición, o igual que Warner Ficur. Por detrás de Warner Ficur Cerveza está o atleta local Iago García Sai. Tamén por detrás no outro grupo están Borja Nouche, Dani Maneiro, Marcos Oro, o atleta da Golada. Eva Piñel está en cabeza e veremos que o que pode facer un atleta local como Rosana Fernández, que foi o ano pasado segunda aquí na Santiago e que tamén completou 2025 vencendo na última proba do Corresán. Calculen 15 minutos para asistir ao desenlace da proba. Hoxe a Santiago e mañá o deporte compostelán pendente do Compostela en Arteixo. Hai moitos aficionados do Compostela que están participando na Santiago
esta prova que un culto, unha oda, unha homenaxe ao atletismo popular en estado puro. É unha festa, é diversión e é solidariedade. Solidariedade pensando no traballo que fan os amigos de Aspanaes. Aspanaes ten compromiso coa defensa e mellora da calidade de vida das persoas con TEA. Aspanaes vela pola inclusión social. Ten máxima confianza nas capacidades diferentes, no desarrollo persoal e no talento das persoas con autismo. Non deixedes de visitar antes de que chegue a carreira o stand de Xeou, o xeado artesán galego, o stand de Café Simonei e o stand de Chicha Lovers. Estiveron na saída Chicha, a mascota do Monbus Obradoiro, e Xabarín, a icónica imaxe da televisión de Galicia para os máis cativos. Máis zonas técnicas, máis zonas onde deixamos de ver asfalto. Era a zona que transitaba Eva Piñel. Estamos pola zona nova. Aí vemos a Warner Fikir polo centro de Santiago, polo casco urbano de Santiago. Intratable, non se aprecia a chegada de oponentes. Marcha en cabeza con determinación e con seguridade o atleta eritreo, 38 anos, atleta que pertence ao Club Atletismo Narón, mostrando esas condicións, esas habilidades, esa natureza de gran fondista. 10ª edición da Santiago. Lembramos no palmarés desta prova está Lolo Penas, que foi o vencedor inaugural, como Ana Domínguez no ámbito feminino. No ano 16 gañaron Hassan Lequili e a viguesa Sandra Mosquera. No 17 o atleta de Xinzo de Limia Rubén Diz e a venezolana fincada en Pontevedra Edimar Brea. No 18 o atleta de Nigrán Iván Roade e a lucense Leticia Fernández Barbosa. No 19 gañou David Santos, o atleta de Orde, repetiu Edimar Brea. No 2021 paramos a Santiago porque parou a vida por mor da pandemia. Unha Santiago que recuperaría o seu protagonismo cos triunfos de Nuno Costa e Tina Fernández, atleta muradá, no 2022. Desde o 2023, proba homologada, circuito homologado. Asistimos a 2 vitorias consecutivas de Jorge Puig, a vitoria de María Cedrón, atleta lucense de Monforte, e outro triunfo da muradá Tina Fernández. E o ano pasado gañaron David de la Fuente, atleta marinense, nun ano brutal no que tamén conquistou a proba da carreira pedestre del Correo Gallego, e a atleta do Deza Tamara García. 2 tempos a ter en conta. 32 minutos 01 é o tempo que ten que batir Warner Fikir Cerveza si quere ter un agasallo a maiores na cerimonia de clausura. E se vai así como vai, Eva Piñel poderá optar a rebaixar o tempo de María Cedrón. A atleta de Monforte deixou o crono hai 3 anos en 37.04. Pasamos xa pola plaza de Galicia e aí vemos o atleta eritreo en cabeza a punto de entrar na zona bella de Santiago, nesa parte na que tamén se necesita, se precisa de destreza e de habilidades. O piso está en perfectas condicións, non chove hai tempo en Santiago, a temperatura para correr é maravillosa e aí vemos tamén xa pola zona nova a Eva Piñel. Non se aprecia tampouco posición para atleta do equipo de Liquia. Van alá prácticamente 22 minutos. 22 minutos. Pois vamos a ver si en 10 minutos ou si en menos. Temos por aquí o desenlace da carreira. Queremos agradecer o traballo da Policía Local de Santiago e tamén do grupo de voluntarios Bodea e de todos os amigos e amigas que colaboran con esta aventura de vida, de deporte, de solidaridade, de veciñanza creada polo Club Atletismo Fontes do Sar hai
11 anos. No ámbito femenino tamén significar a expectación que nada por ver o que pode facer Julia Salvado, outra atleta xoven de Santiago que vai a máis. Tamén contamos ca presencia de Branca Rodríguez ou de Valerie Guridi, as atletas que teóricamente deberían opositar o reto de neutralizar a Eva Piñel, pero vese a Eva Piñel, vese a Warner Fekir Cerveza en perfecto estado. A semana pasada Warner Fekir gañaba en Ordes, onde gañara tamén a santiaguesa Ainhoa Gontán, a vencedora de Corresán, que non nos pode acompañar porque está disputando unha proba da Copa de España de triatlón en Roquetas do Bar, en Almería. Centro de Santiago, do casco urbano de Santiago para Eva Piñel. Por detrás un rosario de corredores, ata 2000 atletas participando nesta Santiago 2026, unha das probas con máis participación que temos en Galicia, unha das probas asentadas. Agora comeza esta subida en dirección á zona bella de Santiago, pasando moi preto de La Salle. Vai xirar a dereita para ir en dirección a Cervantes. Nada cambia, nin no ámbito masculino, nin no ámbito feminino. Un home ao comando, unha muller ao comando, ambos intratables. Esta é Eva Piñel, tamén de vez en cando botándolle unha ollada ao reloxo. Y preparámonos porque é inminente a chegada de Warner Fekir Cerveza. Últimos kilómetros, todo polo casco antigo, pola emblemática zona bella, zona monumental de Santiago de Compostela. Ainda lle queda algo máis a Eva Piñel. Entre Eva Piñel e Warner Fekir Cerveza tampouco hai moitos atletas. 3 kilómetros para meta para Eva Piñel, e atención porque poderían os dous rebaixar os mellores rexistros. Atención porque tal e como están as cousas, co que falta pode haber rebaixa dos mellores tempos nesta carreira circuito homologado da Santiago. Lembren, 32 minutos, 1 segundo tempo que ten que baixar Warner Fekir Cerveza, o atleta eritreo do Club Atletismo Narón. 37.04 tempo que tería que baixar a atleta da Guarda do Baixo Miño, Eva Piñel. Son os tempos que están na historia desta carreira, os mellores rexistros, seguramente teno en consideración o atleta que marcha en cabeza e que teóricamente haga sorpresa, vai gañar con autoridade nesta Plaza do Obradoiro. Sobre 26 minutos nestes elementos consumidos para ambos. Non decaen as posturas de Eva Piñel e de Warner Fekir. Eva Piñel disposta a inscribir o seu nome por primeira vez nesta carreira, ao igual que o atleta eritreo, un palmarés no que únicamente Jorge Puig gañou en 2 ocasións, Edimar Brea e Tina Fernández tamén o fixeron por partida dobre. Estamos moi preto da catedral. É o momento de xestionar perfectamente as curvas con esa vantaxe tan importante que leva, e o único perigo é o descoñecemento ou pouco coñecemento do que son as rúas de Santiago, completamente liberadas hoxe de peregrinos para a celebración exquisita da Santiago 2026. Co aplauso de todos os que nos acompañan a carón da zona comercial, cos aplausos que van a recibir desde o primeiro ata o último por parte da afección que hoxe se concentra nesta Praza do Obradoiro. Subindo antes de entrar para Cervantes, Eva Piñel.
y muy preto da liña de meta está Warner Fikir Cerveza. Cos vehículos Hyundai e os vehículos oficiais da carreira anunciando tempo. Si está por aquí en menos de 5 minutos, terá un premio engadido. Xunto a victoria absoluta, premio engadido por batir o récord de Jorge Puig. Sería o primeiro en baixar dos 32 minutos. Neste repeito parece que está sufrindo algo máis Eva Piñel, pero ten vantasa suficiente como para administrar os esforzos e xogar con esa vantaxe que leva. Os amigos das bicicletas, os que van de verde, son os amigos de Montebravo, un equipo de bicicleta de montaña, unha institución de ciclismo de bicicleta de montaña basicamente do Concello de Teo. Eva Piñel, Grupo Deportivo de Liquia, duatleta, atleta, fisioterapeuta de profesión. Foi a fisioterapeuta durante un par de temporadas do Mecalia Guardés. Fíxense, aí están as curvas, últimas curvas, e teremos por aquí a Warner Fikir. Non sei o que pensan vostedes, eu diría que debería baixar dos 32 minutos. O último esforzo en lixeiro descenso para Warner Fikir Cerveza, que vai poñer o seu nome por primeira vez no palmarés da Santiago. Ainda non chegou nin os 30 minutos e está recibindo o aplauso da rúa, o aplauso da veciñanza. Aí está a altura do Pombal, pois isto é o que queda. O descenso cara a Praza do Obradoiro. Vai entrar vitorioso o atleta afincado de Llanos en Galicia, que corre co Club Atletismo Narón. Bota unha ollada cara atrás de vez en cando, pero sobre todo está controlando o reloxo. Sabe que ten un premio especial xunto da vitoria, o de batir o récord. Ten que estar por debaixo de 32 minutos, 1 segundo. Tempo en propiedade do campeón galego de maratón, Jorge Puig. Tamén está xa na zona monumental de Santiago, Eva Piñel. 30-29, 30 e medio o tempo de Warner Fikir Cerveza, que vai entrar na liña de meta e vai batir o récord. O tempo real é o que marca o vehículo de Hyundai. Achegase a 31 minutos. Preparados en liña de meta para aplaudir a enorme, a extraordinaria actuación deste atleta eritreo, Warner Fikir Cerveza. Festexando con todos los presentes e deixando o crono en 31:07. Enorme actuación de Warner Fikir Cerveza, que bate en más de 1 minuto el tiempo de Jorge Puig. Primera victoria en la Santiago, corriendo de noche. Hemos comprobado por la tele que te has encontrado de maravilla. Correu moi ben, claro que sí. Máis aplausos para Warner Fikir Cerveza, o flamante vencedor da 10ª edición, unha edición moi especial da Santiago. E vemos na imaxe pola pantalla xigante a Eva Piñel, pero vai chegar Yago. Chega Yago García Saiz para ser segundo. 32-10 o tempo de Yago, enorme Yago do Club Atletismo Pino. Tratou de seguir a Warner Fikir Cerveza ao principio, desistiu e optou por facer outro tipo de carreira, non Yago? Era difícil seguir a este home. Sí, o sea, pasando 3.000 e 840 algo, ya literalmente morto. E nada, dixo que marchar, senón o ritmo era moi alto para min e... Bueno, que
Estoy cansado. A teoría era en principio intentar seguirlo, intentar reventar literalmente a donde llegase, pero bueno, hay una mitad de carrera ya bien que era imposible, tenía hablado, tengo un hombre que es buenísimo en clase, tengo unas marcas a todo bestiais, bueno, segundo está bien, para Está muy bien, y además un aplauso para Yago, porque Yago siempre da espectáculo. Con Yago está garantido espectáculo, xa o fixo na proa del Correo Gallego. Non chega ainda o terceiro en termos globais, pois quen sabe se Eva Piñel vai chegar. Yago Lijó! Yago Lijó vai ser terceiro, o atleta de Rianxo. Fantástica carrera tamén de Yago Lijó para completar o podium. Warner Fikir Cerveza, Yago García e Yago Lijó. Vai chegar por aquí o cuarto clasificado, Alberto Ribeira. Alberto Camaño é o cuarto clasificado. Chega Borja Nouche, tamén chega Dani Maneiro, Borja Nouche e chega César. 34 minutos consumidos, seguimos agardando xa pola primeira das féminas. O podium lembren, Warner Fikir, Yago García Saiz, Yago Lijó. Máis finais. Acaba de entrar atrás. Na pantalla seguimos vendo a Eva Piñel. Ten 2 minutos e algo para poder estar por debaixo do mellor tempo. Hai sprint por os postos de relevancia. Aquí ven un 2 Camaño. Final para Rubén Camaño. Estamos nos 35 minutos. Máis atletas do Club Atletismo Pino, que opta a ser o mellor equipo federado. Xa entraron varios deportistas. Entrou Arturo Ponte tamén do Club Atletismo Pino. Prepárense para aplaudir a atleta do Baixo Miño, a Eva Piñel. Preparámonos xa en liña de meta para recibir a muller que vai ser a gran triunfadora desta proba. Falta por saber si é quen de baixar o tempo de María Cedrón. Non o vai ter doado. Quédalle 1 minuto e 4 segundos para facelo. E ainda non se percibe a entrada na Praza do Obradoiro. Agora sí, atención que se ven Eva Piñel. Sí, vai batir o récord. Bate o récord Eva Piñel. Victoria para Eva Piñel. 36-26 para atleta do Deliquia, que é recibida con esta ovación no Obradoiro. Enorme Eva Piñel, que ten que estar entre os 15 primeiros en termos absolutos cando están chegando diferentes pelotóns, sempre cun sorriso. Eva Piñel, faltaba gañar en Santiago, non? Sí, que tenía cuenta pendiente, pero nunca pensé que fuera hoy, así que muy contenta. Buah, ha sido espectacular. Topaste de maravilla desde o principio, non? No. Había algún... Que no diría, Que no diría, porque estuvimos vendo a proba por televisión. Pero espectacular la gente que hay, no me imaginaba que hubiera tanta gente y corre solo por aquí. Bueno, ¿y cómo hizo de correr de noite? Gósteche? Bueno, hay que tener cuidado con las piedras, pero bueno, espectacular, porque por la noche yo creo que la gente sale más que a las 7 de la mañana. Muchas gracias, Eva Piñel. Aplauso para Eva Piñel. Acaba de entrar Luis Miguel Feito Mirás do Entrena Running. Comenzan a aparecer atletas do Noia.
como Fran Oviedo, tamén do equipo de Triatlón Compostela. Non entraron máis de 30 deportistas e o que nos queda con as Panaes, o destino solidario desta edición número 10 da Santiago. Esta edición tan particular. Lembrade que debedes ir vendo os postos para ir completando as clasificacións. 11 da noite, cerimonia de clausura. Entrou Alex, entrou Álvaro. Por aquí temos a Canito. Máis pelotóns, aquí ven o papá de Ainhoa Gontán. O señor Gontán, que aspira a estar entre os mellores na súa categoría. Atletas de Fontes do Sar, como Julio. Non deixen de aplaudir e non deixen de visitar os nosos food trucks tan particulares de Café Siboney, de Xeou, o xeado artesán galego, e de Chicha Lovers. Lembre que tamén está participando en unha das lebres Pedro Nimo, co dorsal número 1. O histórico atleta de Santiago. Final para Pablo. Ainda non chegou a segunda fémina. Agardamos por completar. Entra Marcos do Noia. Máis atletas de Fontes do Sar. Ven a segunda fémina. Aquí está a segunda fémina. Celia Pérez é a segunda clasificada. Segunda clasificada Celia Pérez. Só dúas féminas completaron a Santiago 10K. E vamos a ver que completa o podium Celia Pérez do atletismo Comesaña, felicitando a Eva Piñel. Temos as dúas primeiras en liña de meta. Celia Pérez é a segunda. Vamos a ver quen é a terceira. O ano pasado fora a atleta local Rosana Fernández. Neste grupo tampouco ven ningunha fémina. Seguimos recibindo a todos os heróis da Santiago nesta noite espectacular por Compostela. Lembrade, atletas, 11 da noite comezamos a entrega de premios. 11 da noite comezamos a entrega de premios. Nas redes sociais da Santiago podedes ver o voso lugar, o voso posto. Agora repasamos como están as clasificacións. Hai premios para o primeiro e a primeira de Santiago. Tamén para o máis veterano, premio Cándido Calvo, sempre no recordo do Club Atletismo Fontes do Sar. Ligeiramente por riba dos 40 minutos. Os que están entrando en meta. Botamos unha ollada ao final, o arco de Cenor, por onde ten que comenzar a aparecer a terceira fémina para completar a clasificación absoluta. Lembren, dous récords batidos da proba. Warner Fikir Cerveza e Eva Piñel terán un premio especial de Chicha Lovers. Por aí ven José Antonio, que tamén é do Fontes do Sar. E por aí Buján, José Buján, de Outes. Ven o gran Carlos Silva, atletismo nas venas, Carlos Silva, profe Silva. Aí vai a ventaxa de Eva Piñel, de Celia Pérez, o resto de participantes. O sea, así. Fue bastante estable, ¿verdad? Así están entrando. Atención, ahí pelexa por la tercera plaza. Julia Salvado. Julia Salvado. Julia Salvado terceira. Julia Salvado terceira. Elia cuarta, Julia Salvado, da S de Compostela, terceira clasificada.
A Compostela, Julia Salvado. Nese sprint con Elia por la terceira praza. Estará no podium. Final para Andrea de Fontes do Sar. Final para Paula. Máis féminas que entran en línea de meta. Por aquí está Muchi. Ya tenemos 7 féminas en línea de meta. Llevamos 43 minutos. A partir de las 11, entrega de premios. Seguimos aplaudiendo a entrada triunfal de todos los participantes. Hola Ramón, un dos máis jóvenes participantes. Atleta de Noia. Aquí está segundo equipo de Noia también. Aplauso para el profesor Jaime Rivas de La Salle, que se acaba de jubilar. Grande Jaime, un rayo de luz. Los amigos de Alfordec, Santi Álvarez Lodeiro. Lembramos clasificación absoluta: Eva Piñel, Celia Pérez, Julia Salvado. A cuarta foi Elia de Esteban. No masculino: Warner Fikir, Yago Ignacio García Saiz, Yago Lijó, Alberto Cabaño foi o cuarto. Final de estos 10 kilómetros que tocaron todas las zonas de Compostela, a Zona Nova, a Zona Bella. Por 10ª ocasión, a entrada triunfal na Praza do Obradoiro. Esta é a Festa de Santiago. Festa solidaria, pensando en Aspanaes. Máster A femenino, tenemos una clasificada, Paula María Mochales. En Máster B femenino también tenemos a Andrea Ramos. Máster B masculino, Fernando Vidal Moreno, Marcos Lado, Luis Villaverde. Máster A masculino, aparte de Warner Fikir Cerveza, Borja Nouche, Rubén Camaño. En Máster C, Samuel Veiga, Ángel Fernández Vidal, Julio Rodríguez García. En Máster D, José Manuel Alborés e Santiago Álvarez Lodeiro. Tenemos los dos primeros clasificados en esta categoría. Imos completando pouco a pouco as clasificacións que están a disposición de todo o mundo nas redes sociais da Santiago. A las 11 da noite, con a presencia das autoridades e tamén dos patrocinadores, comenzaremos esta ceremonia de clausura, no que haberá premio para o mellor equipo, para o clube máis numeroso, para o primeiro e a primeira de Santiago. Julia Salvado é a primeira de Santiago. Yago García Sainz, teóricamente, é o primeiro de Santiago. Confirmamos: Yago García Saiz, Julia Salvado, segundo e terceira, son os primeiros do Concello de Santiago. Xa temos unha parte importante de atletas que remataron. Lembrade que temos a imaxe foto a disposición de todos, as fotos que podedes conseguir. Entra Rocío, que ven desde a Mariña, entra Aldara Betanzos desde Rianxo. Máis aplausos, moitas faciales de felicidade, esa pretensión que haxa divertimento, hai avitollamento, xentileza de Gadi, xentileza de Feiraco. Temos os food trucks da solidaridade con Aspanaes, o bocata social de Chicha Lovers, o café social de Siboney, o xeado social de Xeou.
lembrade non deixedes de comprobar os postos que logredes. As duchas están no pabellón Lorenzo de la Torre, no Complexo Deportivo Santa Isabel, pero ás 11 da noite comenzaremos a entrega de premios. 11 da noite, entrega de premios. Seguimos aplaudiendo, amigos de Entrena Running de Santiago, equipo de Santi Álvarez. Un abrazo por la segunda. Cantas imaxes de felicidade na liña de meta. Qué gran experiencia de correr polas rúas de Santiago coa Santiago 2026, que este ano ten récord de participación. E por primeira vez a victoria dun eritreo, Warner Fikir Cerveza, e dunha atleta guardesa, Eva Piñel. A veces lo tenía que decir, pero... Eso fue por el móvil. Ah, por el móvil. Sí. Va, el mío, en cuanto estábamos en el parque, viene el de la bici y dice: ¡que vayáis más para adelante, que levantáis muchísimo polvo! Y yo, tranquilo, joder. ¿Quién os dijo eso? El de la bici. Y luego nos viene, antes de que empezara la zona vieja, viene, se acerca y dice: en la zona vieja, dale gas, este tío corre más que tú en la moto. Y el otro, vale, corre más que tú en la moto, Entra Jopis, que ven desde a Costa da Morte, desde C. Moitos grupos entrando agora en liña de meta. ¿Y qué tal? Por debaixo dos 50 minutos. Solo se cortó ahí, no iniciaste cuando te dije Sí. pues ahí arregló. Pero no hubo algún momento que tuviste que pinchar otra cosa, porque yo recuerdo que cuando Laura no iba, yo no te estaba en ningún plano... Hubo algún momento ahí, que hubo algún momento que estaba contigo, tú. Joder, es que a veces metía el tío unos acelerones y unos giros en las curvas que era como, Dios mío, chaval. Me vas a Yo matar. fui bastante estable, ¿no? Y la cobertura bastante... ¿Y por qué? No sé, Estamos comprobando clasificacións para, a partir das 11 da noite, comenzar esta entrega de premios. Rara vez se me puso a la par, que a la par molaba también, pero bueno, casi siempre delante. Y solo me avisó en una, al salir de la Alameda, que había un... Máis de 600 deportistas entraron xa. Bajé y de normal, a ver, en las curvas muy cerradas sí que es imposible, Bueno, ya. ¿sabes? Porque yo no me puedo, o sea... Acaba de entrar Lucía Dopico, tamén Gabriel Carlos, César Varela. Final para Mar Ferreiro. Ligeramente por riba dos 50 minutos, David Mera, Abel Pampín, Pablo Durán, Jesús Pérez, Valentín Mosquera, Jesús Pérez Balirac, Donoy Tebra, Pablo Valledor, Carmen Juanatei, Lito Saavedra, Virginia Vázquez. O aplauso para todos eles. Entra Loli Gómez, presentadora de televisión. ¿Es esa la que estaba aquí dentro? Sí, son de los que hay dentro. Pero es la que estaba ahí dentro. Ah, no lo sé. Final para Lucas Fernández, para Carlos Bugarín. Final para Juan Andrade, para Laura Goyanes, para Javier Castro. Máis da metade por finalizar a proba. A gran maioría vai rematar por debaixo da hora, a pesar da dureza das ondulacións deste terreo que por momentos presenta repeitos de enorme dureza. Iba Tochín, además creo que no conocía el recorrido y el de la bici le iba. ¿Hiciste alguna vez la carrera? Final para Erika Beiro, para Pablo Fernández, para Javier Linares, Miguel Leis. Pero hay zonas que eran terribles. En plan, Unas que eran por el medio de unos árboles. Final para Isabel García, para Pablo Calviño, Yo era imposible porque... para Paula Boullosa, para Fernando Álvarez, para Roberto Mínguez. No podías ir al lado ni nada. Seguimos aplaudiendo a entrega. no me moví de la posición. Dos atletas Y en un momento que de se todas las idades, iba así, pero era imposible. darme disfrutando de esta noche espectacular por las rúas de Compostela. Dios prevenía con un montón de tiempo. Sí, pero
yo cuando me metías dentro decía yo, madre mía, lo que te espera. A veces venía adentro y tardaba un poco más aún en darle. Pero yo veía que como había delay, decía, Había 6 o 7 segundos, claro, o sea, decía, es una burrada. cuando me dé el dentro va a haber la desfeita esta. ¿Y esta mierda se puede enganchar ahí? Sí, ¿no? Sí. Vale. Sí. Sí, Pues pues... vamos para allá. Sí. Increíble la carrera, joder. Carlos Domínguez e Rocío serían os máis veteranos o premio Cándido Calvo. O sea, yo iba así. ¿Sabes? Iba como girada y así. No, non pode ser Rocío. Carlos Domínguez sí que debería ser Obviamente o no. máis veterano. El tuyo estaba muy alto. No sé. Agora mesmo teñen que estar en podium senior masculino Ignacio García Sainz, Yago Lijó, Alberto Camaño, Eva Piñel, Celia Pérez, Julia Salvado. Máster A masculino, Warner Fiquín Cervesa, Borja Nouche, Rubén Camaño. Ayuda mucho el... En Máster A féminas, Paola María Mochales, María Casaleiro, Sandra Muñiz. Máster B masculino, Fernando Vidal Moreno, Marcos Lado, Luis Villaverde. Máster B femenino, Andrea Ramos, Beatriz Pérez Pérez, Susana Feijó. Máster C masculino, Samuel Veiga, Ángel Fernández, Julio Rodríguez. Máster C femenino, a primeira é Rocío Díaz Mesa. Máster D masculino, José Manuel Alboré, Santiago Álvarez Lodeiro, José Manuel Malvido. Fáltanos completar Máster C femenino e Máster D femenino. A partir das 11 da noite, a entrega de premios. Mellor equipo federado, Club Atletismo Opino. O Club Atletismo Cambados, o primeiro non federado. Opino, o primeiro federado. Entidades que terán que subir a podium. Club Atletismo Cambados, non federado. Club Atletismo Opino, Club Federado. O máis numeroso, o Club Atletismo SAR. Fontes do SAR. Club Atletismo Fontes do SAR será o equipo co que prácticamente pechemos esta ceremonia de clausura, a entrega de premios de agasallos, xentileza dos nosos patrocinadores, que comenzamos nuns minutos. Estamos por baixo da hora, 57 minutos. Por ahí. Así fijo. Sí. Joder.
Lembrado atletas que as duchas están a vosa disposición no Lorenzo de la Torre, no Complexo Deportivo de Santa Isabel, pero que en breves minutos comenzaremos a entrega de premios. Ceremonia de clausura no camión podium. Coa presencia de Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago, Pilar Lueiro, concejala de Deportes, Antonio Leira, diputado provincial de Deportes, y os nosos patrocinadores, y por supuesto Aspanaes, que a fin solidaria da festa da Santiago, unha parte da vosa aportación coa inscripción vai a parar as actividades, as iniciativas de Aspanaes, pelexando pola mellora de vida, polo benestar das persoas con autismo, todo iso desde 1979. O agradecemento a todos os voluntarios e voluntarias, a Policía Local, o Grupo Bodea, grupo de voluntarios que nos acompañou na procura de garantir a seguridade de todos os participantes. Agardando polas máis veteranas en entrar en meta, Janet Forsyth, si chega a meta é a máis veterana, Amalia Fernández é a segunda máis veterana, Carlos Domínguez é o máis veterano, José Manuel Balbido é o segundo máis veterano e Antonio Constela é o terceiro máis veterano. Antonio Constela xa entrou na meta, creemos que José Manuel Balbido tamén. Ainda nos quedan uns minutos para confirmar estas clasificacións. Lembren o primeiro e a primeira de Santiago de Compostela, Yago García Sainz e Julia Salvado. Terán o premio agasallo de Chichalovers. Superamos ahora, pero non baixamos o número de sorrisos en liña de meta. Acaba de entrar o grupo numeroso de Tartarugas. Ahora está en automático de fondo. Quedan unos 300 deportistas. Menos de 300 deportistas por completar a Santiago de Ezca. Por favor, atletas, seguimos caminando, que ninguén se pare na meta, seguimos cara adiante. Temos zona de avituallamento. Só pasou unha hora, 2 minutos desde que comenzamos en San Francisco. Felicidades a todos e a todas. Que todo o mundo avance, que non haxa atascos unha vez pasada a liña de meta.
Agora mesmo o equipo moi numeroso é o Entrena Running. O Entrena Running levaría nestes momentos o premio o equipo máis numeroso. O equipo máis numeroso. Completamos Máster C Féminas. Rocío Díaz Mesa é a primeira, Mari Piñeiro a segunda, Begoña Ramos é a terceira. Máster C feminino, Begoña Ramos terceira, Mari Piñeiro segunda, Rocío Díaz Mesa primeira. Simplemente nos falta por confirmar a clasificación de Máster D. Máster D Féminas. Máster de Féminas. E quédanos pouco máis de 250 deportistas por alcanzar a liña de meta. E así ya nos vamos a entrega de premios. Y así nos vamos a entrega de premios. Contaremos la entrega de premios con representantes de algunos de nuestros patrocinadores como Upersa Hyundai, los vehículos oficiales, como Siboney, como Chicha Lovers, como Cesur Dental, el Corte Inglés. Contaremos con la presencia de la alcaldesa Goretti San Martín, de Antonio Leira, diputado provincial de Deportes, Pilar Rueiro, concejala de Deportes, José Luis Calvo, o fillo de Cándido Calvo, os premios a máis veterano e a máis veterana. Os premios a máis veterano e a máis veterana. Hai récord da proba, agasallo de Chicha Lovers. O equipo federado está patrocinado por Aspanaes. El equipo federado está patrocinado por Aspanaes. Acaba de entrar Andy Bahía, que leva unha semana celebrando o ascenso do Deportivo. Tamén Fernando Fernández. Temos xa 1.500, máis de 1.500 deportistas en liña de meta. 1.500 deportistas en liña de meta. E seguimos esperando polas tres integrantes do Podium Máster D. Podium Máster D. Es que antes quemaba en la pantalla. Lourdes Prieto, vencedora Máster D Féminas. Lourdes, vamos a comenzar la entrega de premios. Lourdes, vamos a comenzar la entrega de premios.
Amalia Fernández, segunda Máster D. Lourdes Prieto, Amalia Fernández, estaredes no podium. Señoras y señores, ainda esperando por completar a participación total de esta Santiago 2026, vamos a comenzar a entrega de premios. Comenzamos a ceremonia de clausura. Atención, atletas. Comenzaremos por la clasificación absoluta. Con presencia de Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela, comenzamos a entrega de premios. Clasificación absoluta, no ámbito femenino. Terceira, Julia Salvado. Segunda, Celia Pérez. Primeira, Eva Piñel. Eva Piñel, Celia Pérez, Julia Salvado a podium. Por favor, a podium, Julia Salvado, terceira clasificada, Celia Pérez, Eva Piñel. E o podium femenino, aí veñen Celia e Eva Piñel. E temos a Julia Salvado. Este o podium femenino na Santiago 2026. No ámbito femenino, terceira, Julia Salvado, da S de Compostela. Segunda, do Club Atletismo Comesaña, Celia Pérez. E primeira gran vencedora desde a Guarda no Baixo Miño do Deliquia, Eva Piñel. Entregando Goretti San Martín, que se veñan Warner Fikir Cerveza, Yago Ignacio García Sainz, Yago Lijó Ares. Os tres primeiros da proba absoluta no ámbito masculino. Este podium femenino con Eva, con Celia, con Julia. Eva ademais subirá máis tarde porque bativo récord. Que se veñan Warner Fikir Cerveza, Yago Ignacio García Sainz, Yago Lijó. Os tres primeiros da clasificación absoluta. Rematamos a entrega coa guardesa Eva Piñel, a viguesa Celia Pérez e a santeguesa Julia Salvado. Faltanos Warner Fikir Cerveza para o podium masculino, o gran vencedor. Terceiro,
Orrianseiro, Yago Lijó. O santiagués, Yago García Sainz, segundo. Y o eritreo, afincado en Galicia, do Club Atletismo Narón. Gran vencedor no día de hoxe, Warner Fikir Cerveza. Y ahora que se veñan, tenemos por aquí a Yago García, Yago Lijó, Alberto Camaño. Vamos con senior femenino, senior masculino. Vamos con senior femenino, senior masculino. Entregando Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela. Alcaldesa de Santiago de Compostela. Imos coa categoría senior. Imos coa categoría senior. Simplemente na categoría senior temos que cambiar. Na categoría senior. Yago pasa a ser primeiro, Yago Lijó pasa a ser segundo e Alberto Camaño é terceiro. Gracias, chicos. E Alberto Camaño é terceiro. Gracias, chicos. Vai a entregar a Antonio Leira, deputado provincial de Deporte. Vai a entregar a Antonio Leira, deputado provincial de Deporte. Sí. Volven ao podium. Agora, Yago García Sainz, Eva Piñel, Celia Pérez e Yago Lijó, Alberto Camaño e Julia Salvado. Os 6 a podium. Os 3 primeiros e as 3 primeiras. Compartimos primeiro e primeira. Eva Piñel, Celia Pérez, Julia Salvado. Eva Piñel, Celia Pérez, Julia Salvado. Y que se preparen, Máster A, Warner Fikir, Borja Nouche, Rubén Camaño, Paola María Mochales, María Casaleiro, Sandra Muñiz. María Mochales, María Casaleiro, Sandra Muñiz. Después de entregar categoría senior. Después de entregar categoría senior. Arriba y vos también. Terceira con terceiro, segunda con segundo, primeira con primeiro. Segunda con segundo, primeira con primeiro. Que se preparen. Warner Fikir, Borja Nouche, Rubén Camaño, Paola María Mochales, María Casaleiro, Sandra Muñiz. Rubén Camaño, por favor, a podium. Máster A. Por favor, a podium. Máster A. Este a categoría senior. Entregando a Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Un aplauso para a categoría senior. Vamos coa categoría Máster A. Vamos coa categoría Máster A. Máster A que vai a entregar Pilar Lueiro, Concelleira de Deportes. Que se veñan Warner Fikir Cerveza e Paola María Mochales. Os segundos son Borja Nouche e María Casaleiro. O terceiro son Rubén Camaño e Sandra Muñiz. Rubén Camaño e Sandra Muñiz. Warner e Paola os primeiros, María Casaleiro e Borja Nouche os segundos, Sandra Muñiz e Rubén Camaño os terceiros. Sandra Muñiz e Rubén Camaño os terceiros. Fáltanos Sandra Muñiz Pose. Fáltanos Sandra Muñiz Pose. A segunda é María Casaleiro. Segunda é María Casaleiro, que a que non está. María Casaleiro. Disculpa, Sandra. Que non está. Disculpa, Sandra.
Máster B, que se preparen Fernando Vidal, Marcos Lago Pérez, Luis Villaverde, Andrea Ramos, Beatriz Pérez Pérez, Susana Feijó Sánchez. Máster B masculino. Vaya a entregar Marcos Puente, director comercial de Upersa Norte. Máster B. Máster B, que se veñan Fernando Vidal e Andrea Ramos, Marcos Lado e Beatriz Pérez, Susana Feijó e Luis Villaverde. A podium todos. Andrea Ramos é a primeira, Beatriz Pérez é a segunda, Susana Feijó é a terceira. Os primeiros son Fernando Vidal, Marcos Lado e Luis Villaverde. Está entregando Marcos Puente, o director comercial de Hyundai Upersa Norte, os vehículos oficiais da Santiago. Esta é a categoría Máster B. Que se preparen Máster C. Samuel Veiga, Ángel Fernández Vidal, Julio Rodríguez, Rocío Díaz Mesa, Mari Piñeiro, Begoña Ramos. Máster C fémina se entregará Marta Val. Máster C José Ramón de la Fuente, miembro da Corporación Municipal, entrega Máster C. Máster C, primeira Rocío Díaz Mesa, primeiro Samuel Veiga, segundos Ángel Fernández Vidal, Mari Piñeiro, terceiros Julio Rodríguez, Begoña Ramos. Entrega José Ramón de la Fuente, membro da Corporación Municipal. Todos levan premio, os absolutos plumilla, mochila para senior, tamén para Máster A, Máster B mochila de Upersa, lata de galletas para Máster C. Y que se preparen José Manuel Alborés, Santiago Álvarez Lodeiro, José Manuel Malvido, Lourdes Prieto, Amalia Fernández, Janet Forsyth. Que se veñan preparando Máster D. Estamos rematando Máster 3, Máster C, imos con Máster D. Vaya a entregar a Teniente Alcaldesa María Rozas, Máster D, detalle de Aceites Abril. Máster D, primeiro José Manuel Alborés. Segundo, Santiago Álvarez Lodeiro. Terceiro, José Manuel Balbido. Lourdes Prieto a primeira. Amalia Fernández a segunda. E Janet Forsyth é a terceira. Janet Forsyth, por favor, a podium. Janet Forsyth a podium. Janet Forsyth, por favor, a podium. Janet Forsyth a podium.
Janet Forsyth a podium. Janet Forsyth a podium. Aquí tenemos a Janet, tercera clasificada. Aplauso para Janet Forsyth, con ella completamos este podium de Master D. Este podium de Master D. Vamos cos primeiros corredores locais. O primeiro de Santiago, a primeira de Santiago. Gentileza de Café Siboney. José Antonio Martínez de Café Siboney vai a entregar o premio a Yago García Sáenz e a Julia Salvado. Julia Salvado, por favor, a podium. Julia Salvado, por favor, a podium. Agora, o primeiro e a primeira de Santiago. Yago e Julia Salvado, ese aplauso para os picheleiros. Entrega a José Antonio Martínez de Siboney. Y vamos con récords da proba. Vai a entregar Eva Calvo del Corte Inglés. Batir os seus récords da proba. Batir os seus récords da proba. Siboney patrocina o primeiro e a primeira de Santiago. O grupo Sirindaina, que segue deleitándonos coa súa música tradicional. Moitas gracias, Julia, Yago. Récords da proba, batíronse no día de hoxe. Warner Picking Cerveza, Eva Piñel. Entrega Eva Calvo, el Corte Inglés. Eva Calvo, el Corte Inglés. Equipo federado, que se veña o Club Atletismo O Pino. Vai a entregar o premio equipo federado, que é o Club Atletismo O Pino, Ignacio Lavella, presidente das Panaes. Ignacio Lavella, presidente das Panaes. Equipo federado Club Atletismo O Pino. Equipo federado Club Atletismo O equipo de Yago García Sáenz. O equipo de Yago García Sáenz. Por favor, atletas do Club Atletismo Pino. Por favor. Vai a entrar o premio Ignacio Lavella de Aspanaes, a fin solidaria desta Santiago 2026. Club Atletismo Pino, o escenario. Club Atletismo Pino, o escenario. O vencedor, Club Atletismo O Pino. O vencedor, Club Atletismo O Pino. A continuación, o equipo non federado, Club Atletismo Cambados, que se veña a podium. Vai a entregar Pablo Sánchez de Cesur Dental. Pablo Sánchez de Cesur Dental. Club Atletismo Cambados, o mellor clube non federado, a podium. O mellor clube non federado, a podium. Siso Dental patrocina este premio. Representantes de Cambados, o escenario. Representantes
Pablo Sánchez de Siso Dental, que correu a proba, entrega os representantes do Club Atletismo Cambados. E que se prepara o equipo del Corte Inglés, é o equipo máis numeroso, 37 participantes. Ademais vai recibir o premio de Fuencisla Cid, directora de Comunicación, Relacións Institucionais e Marketing en Galicia. Primeiro estamos entregando o Club Atletismo Cambados, o equipo non federado. E ahora que se veña a familia do Club Atletismo El Corte Inglés. Atletismo El Corte Inglés. Atletas del Corte Inglés, por favor. Atletas del Corte Inglés, o equipo máis numeroso, patrocinador da Santiago, 37 deportistas que traballaron pola mañá, pola tarde libraron para poder estar na Santiago. Está en forma el Corte Inglés. O escenario, el Corte Inglés. E quedarános só a entrega dos máis veteranos. Os traballadores del Corte Inglés, Fuencisla Cid, entrega este premio. E que se veñan tamén Janet Forsay e Carlos Domínguez, os máis veteranos da Santiago. Vai entrar José Luis Calvo, o premio aos máis veteranos, lembrando unha figura importante para entender a vida de Fontes do Sar, de Cándido Calvo. Premio Cándido Calvo para Carlos Domínguez e para Janet Forsay. Estamos vendo no podium a felicidade dos integrantes del Corte Inglés. Janet Forsay, por favor, a podium. Janet Forsay, a podium. A máis veterana de todas as participantes. Janet Forsay, por favor, a podium. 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 Janet Forsay, a podium. Janet Forsay, a podium. Fáltanos o premio Cándido Calvo. Entregamos a Carlos Domínguez, que ven desde Vigo, 72 anos. O máis veterano de todos os participantes, entregando José Luis Calvo, fillo de Cándido Calvo, que segue presente nos nosos recordos e nos nosos corazóns. Janet Forsay, por favor. Janet Forsay, a podium. Pois entregámoslle a posterior o premio a Janet. Señoras e señores, ata aquí a festa da Santiago. Siguen abertos os food trucks de Simonei, de Xeao e de Chicha Lovers. A festa do atletismo popular en Santiago remata a esta hora. Gracias a todos e a todas polos sorrisos, pola complicidade, por esta destreza e compromiso coa guerreira que facía 10 anos de vida. Seguido disfrutando aquí na Praza do Obradoiro, cos frutas que están abertos e que teñen como fin solidaria as Panais. Gracias a todos e a todas. Boa noite. Gracias a todos e a todas. Boa noite.
La puta madre, qué frío hace. Te recojo yo esto si quieres. Y le echas un cable a Mari, ¿Dónde está? que está con la...